¡Hala! Son Mario. Mario Eucher. Son eu. E a verdade é que estou así unha poca de farta de non poder autodenominarme youtuber barra influencer barra whatever deses por non ter canles oficiais e así que me corroboren tal nomenclatura. Pero, bueno, isto me parece así que vai así acabarse así. E levo sendo toda a miña puta vida youtuber barra influencer barra mongola, con todos os meus respetos á honorable e histórica nación de Mongolia, toda a miña fucking vida e todo o puto Jesus a rirse de puto min, eu sin poder ter así recoñecemento oficial, pois polo xa exposto anteriormente. Que, bueno, que presento aquí a miña cangle de youtubers deses. Como poderes deducir, porque aquí ven así xente cultivada e así, deductiva. O meu nome oficial, así que consta así nos meus documentos así de identidade, é Mario. Pero en internet, pois decidín chamarme así, hola, son Mario, e así. Así todo xunto sin separar, así todo xuntinho. Bueno, por unha historia así un pouco sin máis, que se tal algún día contarei ou así, pero bueno, que tampouco non ten así maior relevancia para o que estamos a tratar temas importantes. Wichtig, important, importante en inglés, important, si pode ser. Pois xa vai estando, me parece. Vai estando non? Ou non? Bueno, sí, vai estando tal, sí, que sí, xa vai estando, me parece, que sí, vai estando tal, vai estando. Que irei por aquí así subindo coxitas desas, así coxitas que juta a min bonitas, e juta tamén vos, que sabereu que decidim vos min, jux. Nada, que benvides, que benvidos, que benvidas, que bilcomen, que welcome, que bienvenidos, e así a labures. Chaos, chus.